flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Os amiguiños da pradería. Hoxe é un día maravilloso, un día maravillosísimo. ¡Viva! ¿Ah? Carai, súa que dá xenio, Flip. Xa me tarda a oírte na festa da pradería. Levo practicando moito tempo na melodía. Non vayas pensar que é doada, pero pareceme que por fin lle escollín o xeito ás notas. E logo Maia que non preparou aínda nada. Sí, a obra de teatro Os amiguiños da pradería. Temos ensaio dentro dun cachiño. Atrás, fearrá! Arrédate de min dunha vez, miserable anfibio! Non lles farás mal aos nosos amigos. Vaite para o teu pantano e non volvas nunca máis. Porque senón botámosche estas sementes na cara. Maia, non entendo moi ben o que teño que facer agora. Pegas un salto sobre a rama e as sementes saen polo aire. Shelby collas e pásallelas a Lara e a Barry para que llas arrebolen á ra. Quedou claro? E non sería mellor que Max e máis eu lle botásemos as sementes á rá na cara directamente? Sei que me quere roubar o protagonismo. Ou que? Non, pero así a trama sería moito máis fácil de entender. É máis fácil sería se nos ocupásemos Barry e eu das sementes. Ou non, Barry? Pois... Tamén as podemos botar nosotros e así non hai problema. Por se non vos destes conta, vos non tedes brazos. Os amiguiños da pradería é un conto sobre a amizade. Se sodes capaces de vos arrepoñer á ra é porque traballades todos xuntos. A min non me cadra que Max e Shelby sexan os protas da obra. Non hai dereito. Pero se nós non... Alto, non me empecedes a discutir. Acabouse o conto, Maia. Esta obra de teatro túa non ten xeito ningún. O que? Ser si que é algo revirada. E que casualidade que os mellores papéis os leven os animais con alas. Con talento, dirás. Se este non vos gusta, escribe de vos outro guión. Era talmento que tiñamos pensado. Pois nós imos escribir outro. Arreando, Shelby. Moita sorte. Pois nada. Imos logo, Barry. Pero, e agora que facemos coa función? Oh, non importa, Maia. Tranquila, buscamos outros actores. Outros actores? E cales? Eu que sei. Ben, por exemplo, non vive na pradería. Sí, tes toda a razón. Vai ser unha pasada. Na primeira escena quero que digas: atención, atención, vela aquí un relato da amizade entre unha miñoca intrépida e un caracol moi O simpático. primeiro é pensarmos nunha boa historia. Iso está chupado, levamos anos sendo amigos. Pois claro, e se lles contamos a historia do día aquel... O máis importante é contar cunha boa protagonista. Eu Xa, pero mira, quero podemos monólogos contar a longos historia para de que o cando nos público coñecemos perciba o boísima actriz que son. Podíamos contar a historia do día en que nos coñecemos e de todo o que pasou. Hai que meter escenas para que vexan que son unha xoaniña fantástica. Quero unha personaxe valente pero conmovedora e tamén moi elegante. E quen vai participar? Vai ser un monólogo para que conte lo que queiras. Vas ter que falar sobre a amizade. Apetéceche? Home, eu moitos amigos non teño. Que dis? É a quen tes diante dos fociños? Claro, a miña mellor amiga. A única que me entende de verdade. A miña baliña querida. Pois fala todo o que queiras da túa amizade coa bola. Está chupado. A miña amiga do corazón. Botarei toda a vida ao teu caro. Que complicado. E se empezamos por buscar un título?
por exemplo, lembranzas dunha amizade. Vale, daquela podemos empezar por contar. O problema é que nos meus recordos ti sempre te andas queixando. Pois podemos representar o día aquel que me salvache la vida. Sí, non, tamén te me queixaches. Queixeime. Sí, empezaches a fungar polo moito que tardara. E logo non puidaches chegar antes. Ah, é o día aquel que xogamos cunha pelota, que che parece? Moi ben. Non. Tamén empezaches a rosmar. Ah, Sí, porque levaches non sei cantos pelotazos na cara. que lle queres? Eu movome moi amodiño. Pois, sei que nos vai custar ferro e fariña atopar unha lembranza bonita da nosa amizade. Bo, Non biches, Shelby, xa estás empezando a bufar. E daquela, para me agradecer que che salvara a vida, regalábasme mel do meu preferido. E despois diso, xurabasme lealdade e obediencia eternas. A ver, Lara, non ves que temos... Xa sei, vouche escribir as frases para que as vayas aprendendo. Van ser preciosas. És tan boa como o vento que voa. A pesar do teu fedor, sempre estía mellor. A xente cando te ven ni no cree, porque o noso amor brilla ao noso redor. Que se poñan a gola porque fiel a miña bola. Lara! Non vos gustou? Espera, a ver como te explico. Un espanto. Sí, pero aparte diso, dura moito, dá dolor de cabeza e non soa ben. Certo. Xa, a min a vosa opinión tanto me ten. Veña, boliña, marchamos a rolos para outro sitio. Enfadouse. Claro, tamén foi culpa túa. Quen dixo que era un espanto, Willy? Entón a ti gustouche ou que? Nadiña, pero foi túa a idea de falar con Ben. Ai, sí, pois por min penso que queiras. Pero agora quedaches en amigos para participar na función. un rosmón serei, pero de cobarde non teño nada. E eu parezoche un cobarde. Sí, son furricas, por iso tardaches tantísimo en vir ao meu rescate. Pero iso, sabes que iso non ten nada que ver. Ai, non, Max é un furricas, Max é un furricas, Max é un O furricas. que cala amola o que fala. Non me importa, porque xa non quero ser amigo teu. Mira a ti, tanto me ten. Moitas grazas por esta lembranza de inimizade. Toma, estás en revisar, pero sería algo polo estilo. Lara, és maravillosa. És ti a mellor amiga que teño no mundo enteiro. Non o dis con paixón, fai un esforzo. Ponte de xeonllos e dalle a interpretación unha chisca máis de naturalidade e de emoción. E xa que te queres tanto a ti mesma, fai a obra de teatro soa. Eu non che fago falta para nada. ¡Qué ingrato! Ia repartir contigo a metade dos beneficios. A ver, a metade igual non, pero unha parte sí. Eu pensando que era un día maravilloso. Mellor me fora nun merguer hoxe da cama. Que idea máis boa acabo de ter. Que hai, Maia? Como van os ensaios? Berrei con todos os meus amigos. Non te angusties por iso, porque os amigos de verdade discuten moito. Fala con eles e xa verás como non tardades en amañalo. Parececho. Logo, ti non ves que sempre que necesitas que che axuden, aparece un amigo teu para che botar unha man? Porque sempre que necesitamos que nos axuden. Pois claro, Flip, tes razón. Botasme unha man. Willy, sabes onde vai Maia? Ai, que se sei. Ai, non, pero por min que vai aonde lle pareza mellor. A ver se lle foi pasar algunha cousa. É que a busquei por toda a pradería e non aparece por ningures. Ata logo. O que? Ai. Que Maia non está por ningures. Temos que falar cos demais. Quedamos na cova ao mediodía e contasme todo o que saibas, Moi ben. Nada. Nin rastro, témola que atopar.
Como foi? Non a vimos. Desapareceu. A ver se lle foi pasar algunha cousa. Iso, pensa nas avespas, nos paxaros, nas rás, en tecla. Ui. Non, tranquilos todos, que xa estou aquí. Maia, onde te meteras? Rastrexamos toda a pradería. Levo todo o tempo atrás de vos. Quería que traballásedes en equipo para que vísedes que, aínda que discutamos, sempre nos axudamos. Sí, pero asustaches-nos moito. Enganaches-nos a todos. Non, sí, pero... Xa, que cousa máis fea. A mí pareceme mal, eu marcho. Pero... Desde logo a quen se lle conte. Ai, non son capaz de voar. Socorro! Maia! Veña! Ven por min, cabezudo! Toma! Maia! Aí vou! Ollo, que vai a bola! E para terminarmos, asegúrovos que a amizade máis verdadeira pode con todo, cunha rá algo retorta e mesmo con calquera liorta.